Boa tarde a todos e a todas. Imos dar comezo á segunda das conferencias sobre don Eloi Luís André. Hoxe, da man do profesor don Ramón López Vázquez, pero antes quería lembrarmos que a exposición Silencio, Soidade, Carácter sobre o noso protagonista segue na Biblioteca Municipal e que estará aberta para todo o público até o 31 deste mes. Hoxe, como concelleiro delegado do Concello de Verín e cubrindo a concelleira de Cultura Samantha Barreira, que non pode estar, quero darlle a benvida ao noso convidado, o profesor don Ramón López, e tamén a representante do Consello da Cultura Galega, na sección do Pensamento, Celia Pereira Porto, por facer o esforzo de vir novamente a Verín e manter un encontro con todos nós e lembrar, ou máis ben rescatar do esquecemento no que se atopa a unha figura insigne, don Eloi Luís André. Un home, como nos indicou na primeira das ponencias o pasado xoves o psicólogo clínico don Xosé Ramón García Soto, un home, como dicía, comprometido, pero sobre todo fiel ao seu pensamento e conviccións. Non me estendo máis, tan só voltar a dar as grazas aos nosos convidados e a vos, o público, por acudir unha vez máis á chamada da Biblioteca de Verín. Cedo a palabra a Celia Pereira Porto, que nos fará a presentación do relator de hoxe, don Ramón López Vázquez. Moitas grazas. Boa tarde, moitas grazas aos compañeros de mesa, moitas grazas ao público que acudides un segundo xoves aquí, e é unha satisfacción pois volver a reencontrar algunhas caras xa da semana pasada e outras novas, porque dicía a semana pasada, pero sígueme sorprendendo pois que é un gusto cando estás así nunha sala na que hai un ambiente, non? Que non... Nos últimos tempos, a min que percorro moitas, non sei se é empirismo biográfico, pero adoita non suceder. Entón, cando hai así un nutrido grupo de xente interesado, pois é a verdade moi satisfactorio e digno de agradecer. E hoxe, ademais de ter o prazer de estar aquí nesta segunda charla destas xornadas dedicadas a Eloi Luís André, pois tamén é moi grata a compañía de Ramón López Vázquez, porque sen dúbida é unha persoa erudita, de formación filosófica, algo que a min sempre me resultou especialmente atractivo, e é doutor en filosofía pola Universidade Central de Madrid. Viñamos comentando no coche que efectivamente aquela altura aínda tiña esa denominación de Universidade Central de Madrid, non como hoxe que é a Universidade Complutense. E ademais de ter unha vida dedicada á docencia, tamén creo que como persoa curiosa e con unha importante formación intelectual, pois tamén a investigación, entendo que daquelas temáticas que foron para el especialmente estimulantes. Como non me podo nin quero deter, porque o protagonista é el nos distintos títulos de artigos e libros, pero sí me gustaría destacar tres. O que foi a súa tese de doutoramento, dedicada ao coñecer e o decir do ser en Guillermo de Ockham. Outra, que a min, o comentaba antes tamén con el, me resultou especialmente interesante, que é a filosofía krausista en Galicia, que hai moitos anos que o lín, pero que me pareceu que tivo moito interese centrar o foco tanto na filosofía krausista como nomeadamente no noso territorio, e creo que sigue sendo un libro de referencia hoxe en día. E por outro lado, o que dedicou ao pensador ou a figura a que están destinadas estas xornadas, que é o pensamento rexeracionista de Eloi Luís André, do europeísmo ao galeguismo. E precisamente en relación co título que lle puxo a intervención, pois hoxe vai nos falar desa variante André, europeísmo, españolismo e galeguismo, tendo en conta que as persoas que leron hoxe a entrevista que saiu na región xa aí explicou en parte esa ambigüidade do título de variante André. Así que moitas grazas, Ramón, por acudir á nosa chamada, e pois que quedas tú na tua palabra. Bueno, pois eu tamén teño que agradecer en primeiro lugar ao Consello da Cultura Galega, ao Concello de Verín, aos que fixeron posible que este aquí
prácticamente sin mollar os pés, como Celia, Pereira, Vicente, e gracias a ustedes por viren hasta aquí. E, bueno, vou falar de don Eloi Luís André, pero antes de falar de don Luís Eloi André, permítanme que, ademais de agradecer, recorde alá o ano 1974, en que desde un teléfono da miña casa en Santiago chamei a un teléfono de Madrid e ali púxose Ángel Luís André. Quedamos en vérmonos en o próximo fin de semana, non me acordo a semana que era, en Vilar de Bos. Viñen a Vilar de Bos e estuvemos na casa familiar repasando a biblioteca de don Eloi. O sábado seguinte baixamos aquí o sábado seguinte baixamos a Verín a facer as fotocopias de unha carpeta que viñan Ángel trouxo de Madrid dúas carpetas, unha contiña a poesía en galego e a outra a poesía en castelá de o seu proxenitor, de seu pai. Fotocopiamos as poesías en galego e fiquei abraiado cando me regalou. Leveinas a Santiago e foron un material que utilizou o profesor César Camaño para escribir este libro que se titula Eloi Luís André, Poesía Galega. Foron esos. E a partir dese momento levamos unha moi boa relación, unha amistade moi correcta. El estuvo na presentación de algún libro meu en Santiago e interviu, e estou moi ledo porque entereime de que os netos de don Eloi entregaron á Biblioteca Municipal de Verín aquela biblioteca pola que Ángel estaba moi preocupado do seu destino. Alégrome e agradezcolle á familia de don Eloi, tanto os vivos como os mortos, os detalles que tuveron comigo e o ben que sempre se comportaron comigo. E para falar de don Eloi, evidentemente, dispoñemos dos seus libros, do que nos deixou escritos. E sobre o que nos deixou escritos, o primeiro que teño que decir é que os escritos de don Eloi son de carácter polifacético. É unha obra global, abrangue case todo o humano, xa que logo non é posible coutala dentro dun cadro que exprese, que a apreixe en todas as súas facetas. Escribiu de todo e sobre case todo. Para que se fagan unha idea, direi que deixou contados un por un 27 libros, 10 traducións, 61 artigos en 19 revistas e periódicos distintos. Foi, di Silvio Santiago, outro nativo de Vilar de Bos, un traballador incansable. Para xantar tiñan que chamalo varias veces. Escribe o primeiro artigo con 20 anos, o primeiro libro con 30, e deixa de publicar no ano 31, cando ten 54 anos. O sea que entre os 20 e os 54 anos escribiu toda esa serie de libros. Como nota a subliñar dos libros de don Eloi, hai que decir que case todos levan un subtítulo que aclara o contenido do libro. Así, no primeiro libro, que el chama o meu fillo primixenio, El histrionismo español, de 1906, leva o subtítulo que dice Estado, ensayo de psicología social del pueblo español. Despois do título Galeguismo, publicado en 1931, leva o título que aclara este contenido: lucha por la personalidad nacional y la cultura gallegas. A obra escrita de don Eloi é moi voluminosa e variada, pero non dispersa
pois ven ser a obra de un rexeneracionista que escribe no primeiro terzo do século XX. Segunda característica, a xornada laboral de don Eloi. Empezaba ao lumbrigar do día e empezaba co rezo dun Padre Nuestro, noso Pai. Nese Padre Nuestro decía veña a nós o teu poder, o teu soberano poder, a este pobo que diariamente te abafa e maltrata. Baixa do ceo das ideas aos sacrificios corporais do querer nacional, que gracias ao noso traballo fará un poema vivo e sempiterno que sirva de preces cotiás aos que creemos en ti. Este noso Pai está dirixido ao concepto de verdade escrita con mayúscula. Esta oración matinal con que empezaba todos os días identifica traballo con rezo. Oremos equivale a traballemos. É unha oración que nos adianta o que foi a vida de don Eloi. Un traballador incansable a prol da verdade e da divulgación cultural. Don Eloi viviu, existiu e foi un traballador incansable pola verdade, por baixala do ceo a encarnala na sociedade española. Só desde a verdade e desde o labor cultural poderá borrarse as moitas mentiras coas que comulgan a maioría dos españois. En Vilar de Bos, na casa que sobre os piares da bella casa dos avós levantou en 1915, fixo unha solaina que daba ao mediodía. Nesa solaina escribiu moitos dos versos, dos poemas e dos ensaios que logo iban citados e iban datados en Vilar de Bos. Entereime de que esa casa lamentablemente sufriu últimamente un incendio. Desde esa solaina contemplaba unha das súas imaxes ou das súas paisaxes que máis influíron en el, que era a Serra de Penas Libres, a miña serra. Escoitaba os chiar dos reis señores nos negrillos da horta e vía como desde o pobo subían á serra as xentes a buscar os sustentos para a vida. Isto, serra, chiar de ruiseñores e subir e baixar da xente de Vilar de Bos en busca de vida para seguir existindo, foron tres ideas que estuveron sempre presentes na obra de don Eloi. Para resumir e mesmo adiantar un trazo sobranceiro de don Eloi, podemos decir nunha expresión moi ordinaria, comprendo, pero creo que o define perfectamente, que don Eloi foi unha persona que naceu, traballou e morreu. Expresión ordinaria, pero creo que o define. E onde naceu? Pois naceu don Eloi Luís Cerdés, nace no 1876 na parroquia en lugar de Mourazos. Ao ano morrelle o pai, médico en Vilar de Bos. A nai volve casar. O neno pasa a vivir cos avós paternos e cos tíos Xenerosa e Xacinto. Dos 7 aos 12 anos vai á escola unitaria daquelas de Vilar de Bos. Fai o bachillerato elemental nos Escolapios de Celanova e o bachillerato superior no Instituto de Ourense, hoxe Otero Pedraio, daquelas Instituto Nacional. Ali ten como profesor a outro orensano tamén ilustre, que era Juan Sieiro, que era un filósofo krausista, que é onde Eloi empeza a interesarse pola filosofía. Realiza o curso preparatorio universitario na Universidade de Santiago
e cursa Filosofía e Letras en Salamanca, onde ten de profesor a Unamuno. Profesor e mestre nun primeiro momento. Nun segundo momento, como logo direi, distanciase de Unamuno e mesmamente vai en contra das teses de Unamuno. Tamén neste tempo matricúlase ao mesmo tempo, daquelas era corriente, que os alumnos que facían Filosofía e Letras fixeran tamén simultáneamente Dereito. Matricúlase en Salamanca en Dereito, pero esta carreira non acaba hasta 1921 na Universidade de Madrid. Ao finalizar a carreira en Salamanca, 1899-1900, como premio ao seu brillante currículo, ao seu brillante expediente académico, a Universidade de Salamanca pensiona para ir a estudiar un curso á Universidade de Lovaina. Vai a Lovaina co objetivo de estudiar o pensamento de Benito Bento Espinosa, un filósofo do século XVII, xudeo, que nace e vive en Ámsterdam, que é cando Unamuno, ao ler a Benito de Espinosa, é cando Unamuno descubre a súa vocación e o destino que o espera na vida, o destino que na vida lle espera. E o destino que lle espera na vida é ser un pensador singular, original, personal, ser el que es, y el que es que se distingue de todos los que no son él. Esta é lendo a Espinosa. Coido que este é un dato moi importante para comprender a traxectoria vital de don Eloi. En efecto, Benito Espinosa foi un xudeu excomulgado polo xudaísmo, polo protestantismo e polo catolicismo. Por qué? Pois a razón fundamental é que Benito Espinosa solamente seguía o ditame da súa propia razón, cousa que tamén fará don Eloi. Por lo tanto, temos dúas características xa de don Eloi: traballador infatigable, pensador, yo soy el que soy, e distinto a todos os demás. Se leen os artigos, sobre todo na España moderna, que escribe como regeneracionista, pois non cita a ningún autor. O único autor que vin así citado é Joaquín Costa, que é un regeneracionista, e citado, pero non chega a citalo, chega solamente a decir Joaquín Costa, máis ou menos anda. Joaquín Costa decía que a regeneración para España tiña que vir por escuela, despensa e 7 chaves ao sepulcro do Cid. Este don Eloi dice: coincidimos en que a regeneración ten que traernos comestibles para as despensas e escolas para as cabezas. Bien, todo isto que me di que teño que resumir e teño que facelo. Don Eloi ten un pensamento singular, original e propio. Non é un pensamento excéntrico, nin é un pensamento fora da realidade. É un pensamento que ten en conta a situación que en España e en Galicia se estaba vivindo. Entonces, él, por edade, pertenece á xeración do 98. Convive cos da institución libre da enseñanza. Participa en non sei cantas oposicións e nunca chega a aprobar, entre outros, cando competiu con Ortega pola cátedra de Metafísica na Universidade Complutense Central, que levou 2 votos e Ortega levou 5. Evidentemente, Ortega, talento literario, teña máis que don Eloi. Ahora, coñecementos, pois non sei exactamente se sería así. A don Eloi
a preocupación coa que nace e coa que ten desde que lea Espinosa é que necesita ofrecer a situación, a cuestión española, a situación de depresión na que se encontraba a sociedade española, necesita ofrecer receitas propias, receitas sacadas da súa cabeza, da súa maneira de pensar. E entonces entendo que a expresión que tanto se conoce por estas zonas, que é a variante André, ten aquí a súa aplicación. Cal sería a aplicación? Pois a expresión a variante André, ao pé da letra, significa que don Eloi propoñía que a vía do tren que uniría Póvoa de Sanabria con Ourense pasara por Xinzo, Allariz e Verín. Esa é a expresión ao pé da letra. Pero simbólica e metafóricamente eu entendo que se pode tomar, e así o fai Otero Pedraio, que se pode tomar simbólicamente como a expresión que reflite a maneira de ser e de pensar de don Eloi. A variante André é que el era el. El pensaba, actuaba, expresábase sin medo, iba pola vida como unha alma vagabunda que vai dicindo, para min a verdade do tren, a verdade da estación, da vía ferroviaria, debe ir por aquí. E foi entonces o sentido en que habría que darlle a esta expresión. El, outra característica é que cría cegamente en sí mesmo e nas propostas que facía. Por exemplo, que o sistema ferroviario é unha condición necesaria para modernizar calquera parte da vetusta España. Cree tamén que o deseño da rede ferroviaria do noroeste español debe tecerse cavilando na mellor vida para as cidades e para buscar saídas aos portos do mar. A onde chega o tren, mellora o nivel de vida, medra a cohesión social, xera unha dinámica social de ir e vir que favorece tanto os que viven lonxe como os que viven perto. Detrás das locomotoras, como di Curros, van a fartura, a luz e o progreso. As estacións son espacios colectivos que multiplican a solidaridade da que tamén carece España. Certo, o tren na era industrial non só é a base para a rexeneración da economía dun país, senón tamén para as mellorías na calidade de vida humana, porque acrecentan os ideais republicanos de liberdade, igualdade e fraternidade. Don Eloi foi un ourensán totalmente libro, nin cacique, nin amo, nin señorito tivo aos que decir amén. El seguía o seu criterio, a súa, foi unha existencia ao servicio da verdade e da difusión cultural. Desde ben novo ten criterio propio. Tanto confiaba en sí mesmo e na súa doutrina que creou e deixou apuntado, aínda que non o desenvolveu, un novo sistema filosófico ao que chamou el activismo ideostético. Que quere dicir esta expresión activismo ideostético? Pois que a vida humana hai que entendela como acción transformadora, como acción creadora, como acción divulgadora de cultura, como accións concretas para resolver problemas concretos. Onde hai actividades concretas hai vida, onde non, morte. Fora vaguedades, soños imposibles, solucións a largo prazo. Aquí e agora, a cada problema, hai que responder coa obra concreta que o resolva. É un sistema que traduce o refrán español de obras son amores e no buenas razones. É un sistema que pon no inicio do mundo o obrar, non o pensar, a acción, non a contemplación. Os males humanos cúranse con máis traballo.
máis ciencia e máis reflexión. Un sistema que segue o mesmo devir da vida humana, resolver os problemas de cada día en orden a vivir mellor. A vida humana precisa actores no escenario, non espectadores no patio de butacas. A variante filosófica, pois, é unha dimensión máis da variante André para o presente de España e para o presente de Galicia. España é un país que necesita, que precisa actividade industrial, motores de vapor, Nosas Señoras de ferro, economía nacional, escolas nacionais nas que os máis novos adquiran educación cívica e hábitos democráticos. O contraste entre o que hai en España e o que el ve por Europa é inmenso. Dos 20 millóns, estas son palabras de Don Eloi, dos 20 millóns de españois, só 2 poden homologarse aos europeos. O resto son mentes semellantes ás marroquinas e berberiscas. Cun 55% de analfabetismo, é obrigado a pensar que Europa remata na Serra Dentada dos Pirineos. A España pola que loita é do porvir, porque a presente non está habitada por europeos. Hasta aí, máis menos, traballo, libertad, singularidade e sentido rexeneración para España. Serían as características xerais do seu pensamento. Ahora, a biografía de Don Eloi. Profesional, biografía profesional. En 1904 aproba as oposicións de catedrático de instituto. Vai destinado ao Instituto de Soria. Ao pouco tempo, enferma a tía Xenerosa en Vilar de Bos. El pide o traslado a Ourense para estar cerca dela. En Ourense, o profesor permanecerá hasta 1914. Pero estas permanencias de 1914, dos anos que está en Ourense, 4 pasaos viaxando por Europa. E entón, destes viaxes por Europa, todos comisionados, todos pagados, digamos, por institucións españolas como o Ministerio de Fomento, o Ministerio de Educación e, sobre todo, a beca que lle concede pola Xunta para a Ampliación de Estudios para estudiar en Leice psicología experimental no laboratorio que dirixía o profesor Bundt. De todos estas viaxes que pasa por Europa, o primeiro xa dixemos que vai a Loaina cando acaba a carreira en Salamanca. De todas estas viaxes que fai por Europa, Don Eloi experimenta o contraste que hai entre como vivían os labradores europeos e os de Ourense, e os de España, e os de Galicia, que benses servicios tiñan os cidadáns europeos e que benses servicios tiñan os cidadáns españois. O contraste era moi grande. E entonces, Don Eloi o que fai é concentrarse no país que nese momento tiña a mellor nivel de vida de Europa, que era Alemania. Alemania, estamos antes da Primeira Guerra Mundial, era unha nación poderosa económicamente e culturalmente. E Don Eloi busca que a mentalidade dos alemáns poida incrustarse, encarnarse, enxertarse na xuventude e no pueblo español. E de aí ven o concepto de europeísmo. Europeísmo non quere dicir, europeísmo é un concepto psicológico. Don Eloi é un psicólogo social,
un psicólogo que o que lle importan é as maneiras de pensar dos grupos sociales, as maneiras de actuaren, as maneiras de comunicárense, a dimensión social do ser humano é na que el recalca, é na que el se asenta. E entonces ve que de toda Europa, el anduvo por Francia, anduvo por Italia, anduvo por Bélgica, anduvo por Prusia, do que el ve que é o mellor de Europa é Alemania. E entonces o que fai é tomar Alemania como modelo para que en España imitase o camiño que seguía a Alemania para ter tanto benestar social. De modo que o concepto de europeísmo, ao final, queda reducido a xermanismo. Don Eloi, desde o ano 1909 ao 1912 pasa en Alemania. Primeiro, becado por a Institución Libre de Enseñanza, estudiando psicología, como se facía a psicología empírica. E o último ano, 1912, pasa viaxando por Alemania, en tren. Viaxando por Alemania en tren. E entonces fai todo o que implica empaparse, enchouparse do pensamento alemán, coa idea de propoñelo á xuventude española, propoñelo ao pueblo español como modelos a imitar tanto por España como por Galicia. Entonces, lea Goethe, traduce, as traducións que están por aí, traduce 10 libros, entrevístase, viaxa, observa a forma de vivir os traballadores da industria, os traballadores do campo, como funcionan as institucións, sobre todo, importábanlle, sobre todo, as institucións de tipo educativo. Feito alemán, podíamos decir, Alemania é a miña segunda patria, o alemán o meu segundo idioma, e Fausto, que é aquel que cree na acción e que tal, o meu héroe do existir humano. Traducido como héroe do existir humano, Fausto dice: os alemanes, por medio da educación, meten na cabeza da súa xuventude a idea de que a moral social ha de privar sobre o individuo. O ser humano ten que ter como deber fundamental que o traballo ben feito, o esforzo, a vida da sociedade, a vida social, o bienestar do grupo é un deber moral para o individuo. É dicir, que a vida dun alemán ten como fundamento principios morais. Principios morais. E o principio moral de realizar o deber porque a sociedade na que está inserto así lo impone. Así lo impón. Os patróns que el sigue, evidentemente, son patróns de tipo moral, de tipo ético, de tipo de principios morales, principios de obedecer a dimensión, o deber moral de traballar antes que o bien individual. En todas as partes do mundo, o bien colectivo sempre resulta beneficioso para os individuos. E iso é o que el busca para España. Entonces, para España, dice que España necesita unha reconversión total en todas as súas variantes, en todas as variacións. Son moi duros, durísimos, os epítetos que lle dedica á vida, sobre todo a dimensión social dos españoles. Moi duros. Por aquí teño algún copiado, como que el español es un gran holgazán, que la juventud está medio dormida, medio non tal. Epítetos moi duros sobre a dimensión podríamos decir de
cerebros encéfalos paralizados, dice en algún outro sitio. Non temos para pan e compramos estampitas. Aquí teño outros máis que podíamos decir. Español un buen holgazán, juventude dormida, encéfalo atrofiado. Ben, en fin, que el propón que el ao contraste entre a mentalidade dun alemán e dun español é total. E entonces a pregunta é clara: que hai que facer en España para que a cabeza dos españois asuma, a cabeza dos españoles semente a idea esta da Alemania de a dimensión moral antes que o proveito individual. Entonces el dice, os pueblos europeos chegaron ao bienestar que teñen gracias a 3 pasos, a 3 condicións. A primeira, forma de Estado republicana. A república como forma de Estado e de Estado federal. Don Eloi era un republicano convencido e convicto. Segundo, unha revolución industrial como forma de alcanzar e defender unha economía nacional propia que garanta a existencia de España como nación independiente. El dice, España acaba de ser imperio e vai camiño de ser colonia. Hai que evitar isto. E terceiro, unha reforma educativa fundamentada no concepto de liberdade individual e social, cun único e prioritario objetivo, a educación cívica, como forma de modelar o espírito colectivo da xuventude española na idea de que o comunal, o social, o colectivo é o deber moral fundamental de todo ser humano, de todo ciudadano. Estas tres condicións son os camiños que lle deron a Europa maior ben vivir. Han ser polos que o faga tamén España para gazar dos bens e servicios que teñen os europeos. Non é preciso que os europeos invadan España e expulsen os españois. Chega con que estes asimilen o corpus mental, é dicir, a maneira mental, alemá a respecto da educación cívica e da economía nacional. Son as dúas condicións ben simples que don Eloi propón. Educación cívica e economía nacional. E que se poñan o mono de traballo, porque as rexeneracións espontáneas non existen. E isto é algo ben simple que facilmente entende todo o mundo. Ben, despois no ano 1912 vai tamén por Europa, está en Italia, estudia o funcionamento do Ministerio de Educación, e en todas estas estadías que facía en Europa, sempre a consecuencia era que facía un resumen da súa experiencia, do que el vía, e enviaba aos ministerios españois para ver se era posible mellorar o funcionamento das institucións españolas. No ano 1914, permuta con Losada Diéguez, que estaba en Toledo, coa idea de achegarse a Madrid. Idea que non realiza hasta 1920, cando pasa ao Instituto Cardenal Cisneros, despois de que lle fixeran unha xogada que el quería ir ao Instituto Lope de Vega, pero o ministro Alba e o Verdes Montenegro, un chanchullo, que lle impediron ir ao Lope de Vega e tuvo que ir ao ano seguinte ao Cardenal Cisneros. Esta é a dimensión, así, digamos, máis dimensión europeísta. Pero no título da miña exposición nesta tarde de outono figura a palabra galeguismo. É ao que vou dedicar a última parte deste relato. Do tempo que pasou na cidade de Ourense como profesor, todo indica que leva gravada na alma as estampas do río Miño, maino e calado, das Burgas, bocas do corazón da terra, de Monte Alegre, coroado por unha cruz e da catedral co seu Cristo.
O máis destacable que fixo don Eloi en Ourense, do que quedan hoxe restos no Instituto Otero Pedraio, daqueles Instituto Nacional, é o Instituto o Laboratorio de Psicología Experimental que el fundou e que puxo como presidente honorario ao profesor Boom. Das personalidades de Ourense, que pasaron por Ourense, solamente cita a Curros, o poeta da xuventude galega, Lamas Carvajal, Damo Filomena Dato Muruais e Mosquera Castro. Solamente son as que lle merecen así respeto, que lle merecen consideración. Ourense, como toda Galicia, necesitan de forma urxente rexeneración social, economía nacional e escola, educación cívica. Di de Ourense, borra o teu pasado vello, esperta agora, e, dende hoxe, vida nova. Desde ben novo, levaba no consciente e no inconsciente a idea de rexenerar Galicia. O libro Galeguismo, publicado en 1931, subtitulado Lucha por la personalidad nacional y la cultura gallega, amosa este propósito. A hora de ganduxar o seu propio galeguismo, non podemos esquecer que a modernización de Galicia ten que facerse en paralelo coa modernización de España. Os termos europeísmo, españolismo e galeguismo son proxectos sociopolíticos inclusivos, non exclusivos. Modernizar Galicia sen facer o mesmo con España é un propósito imposible. Berlín e Madrid, ao igual que Madrid e Santiago, non teñen intereses contrapostos. O bo para un tamén será para o outro. Españolismo, europeísmo, españolismo e galeguismo son palabras complementarias e conceptos recíprocos. Distínguense por teren distintos ámbitos territoriais de aplicación e suxeitos colectivos con culturas distintas. A mentalidade europeísta, mala naturaleza humana, son as mesmas para o cidadán da Gudiña que para outro da Selva Negra. Galicia precisa novos irmandiños. Uns irmandiños do presente con ideas de futuro que fagan fuxir os centos de amos e señoritos que en Galicia existen. Don Eloi cree que a súa proposta acabará coa Galicia dos caciques, do turnismo político, do pucheirazo electoral e das sardiñas baratas para sustituir todas esas formas falaces de galeguistas por un novo suxeito colectivo que encarne o espírito do pobo galego nunha nova forma de irmandade galega. O galeguismo lévase na alma, é un problema de orde espiritual e psicolóxica. Lévase na cabeza e séntese no corazón. A conciencia de ser galego é o esencial do novo galeguismo. Eu son galego, entre comiñas, é a expresión da que parte o galeguismo de André, un berro afiado que resoa a cambio radical na totalidade dun pobo dormido, atrasado, vencido. No libro este Galeguismo abondan os chamamentos SOS de rebeldía que non agradaban aos poderes públicos porque van encaminhados a crear conciencia social de pertenenza a unha comunidade que precisa, sí ou sí, erguerse e camiñar por os itinerarios da modernidade europea. Personalmente, os problemas e males de Galicia, cando máis lle doían e cando se atopaba lonxe de Galicia, en Berlín, en París, en Toledo ou Madrid. Mais onde quixer que se atopara, ali estaba Galicia. As súas palabras son estas: non chores piando paxaro, con terca morriña, onde os dous esteamos estará Galicia. Ou estas outras: adoezo por ir canto antes á miña terra, por falar coas miñas serras e máis cos meus paisanos. Ou estas máis concretas: sempre que me vexo entre gallegos,
empápomo de observacións curiosas, verbo da forma diferente de viviren e entenderen a existencia. Vive a xente Galicia como algo propio. Os salvadores de Galicia serán os irmadiños presentes con ideas de futuro. Falamos antes que don Eloi andaba polo mundo co corpo de lugar en lugar, pero a alma sempre estaba apresa a Galicia. Tiña claro que os males galegos non veñen de Europa nin de Madrid, como lugar onde viven os grandes caciques galegos. Aquí dedicalle un poema larguísimo a Gabino Bucallal e que o pon de volta media. As eivas van nas almas e de aí hai que arrincalas con novas ideas sobre a Galicia do futuro. Non é un galeguismo reactivo, feito por contraposición con outras partes de España, tampouco un galeguismo de nación oprimida, vítima inocente do asoballamento violento de algún veciño salvaxe. O seu é un galeguismo elaborado sobre a Galicia que el quere alcanzar e en colaboración co españolismo. A ilusión polo futuro e a dimensión social, a dimensión polo futuro e a dimensión social seguen a ser os mesmos na obra, os mesmos motores de toda a obra de don Eloi. O centro de gravedade dos individuos está nos grupos sociales. O galeguismo ten que ser unha empresa colectiva, da que todos se beneficien. As claves serán as mesmas que para o españolismo, pero cun menor radio de extensión. A actividade galeguista consistirá en sementar novas ideas no camiñar das xentes galegas. A acción galeguista encárnase en obras concretas, levadas a cabo polos galegos. Nin os alemáns, nin ningún outro europeo virá a rexenerar o nulo benestar dos galegos en Galicia. No ano 1901, con 25 anos, escribe no Economista hispanoamericano co título, co 8 artigos co título La región gallega, no que describe o panorama da vida dos galegos. Un presente de pena, vellos e nenos no rural, galváns e marmuradores na urbe, separación e enfrontamento entre aldea e cidade, 70% de analfabetismo. Tan mala está a situación sociocultural das xentes gallegas que dificilmente pode empeorar. Só cabe pensar en mellorala. A don Eloi cómprelle achegar ideas. Quen serán os irmandiños que executen o proxecto galeguista de don Eloi? Non serán os labradores, tampouco os políticos e gobernantes, nin os grupos que poñen na terra o ideal de redención para Galicia. O ideal para don Eloi está na industria e no comercio, na escola e na economía, na liberdade e na autonomía. Nestes casos non chega coa autonomía, precísase, di el, a fera independencia. Galicia necesita un activismo transformador que se a executar ao mesmo tempo que a transformación de España. A situación misérrima na que viven as xentes do rural, estamos en principio de século, partíalle a alma. Deles di, pobres campesinos ourensáns, pobre mundo rural, pobre pobo. A pesar diso, anda seguro, non perdas a confianza en ti mesmo. Algo parecido pasaba a él. Das forzas vivas e dos políticos di, son unha vil ralea de profesionais do murmurar, de lacaios de forzas vives, que sacaste de ante diluváneos políticos que hai que barrer como por callada. Os que levarán a cabo o proceso galeguista non serán os profesionales da gallegada, a base de gaita, de traxe regional e farándula coral, de farsantes, de bufones e de tontos. Non son, palabras de don Eloi,
no son los llamados a escribir la epopeya del nuevo galleguismo. Menos aínda as institucións como a universidade ou a escola, que el di que son organismos sin inquietudes galeguistas, son como mortos, como defuntos embalsamados, moi guapos para ver, pero sen alento de vida propia. O galeguismo histórico, o literario, o lingüístico, o folclórico é pura trola, algo moi secundario, palabras de don Eloi. No falar dos gobernantes galegos non aparecen as palabras industria, ferrocarril, esforzo, liberdade, república, sentido cívico, economía nacional, educación cívica, escola, ventos do Atlántico. Quen serán, pois, eses novos irmandiños? Os novos irmandiños para os novos tempos da futura Galicia serán os emigrantes. Só eles entenden a mensaxe galeguista de don Eloi. Galicia, érguete e anda en por ti. Emigrar é, di don Eloi, a grande epopeia galega ao día de hoxe. É a xesta da nosa potencia vital, da nosa enerxía tan mansa como a soballadora que vai abrindo camiño no mundo e, por forza, rematará por se impor e triunfar. Galicia, coa súa emigración, ensanchou e alargou os seus dominios e fronteiras espirituales polo planeta Terra. Palabras de don Eloi. Os emigrantes galegos, estean nun lugar que sexa, nunca deixan de seren galegos. Na emigración superan o déficit de siso cívico dos galegos residentes. Velaí o sitio onde senten a necesidade de fidelidade á terra nai. Eles serán os redentores de Galicia do atraso secular no que vive. O galeguismo salvador virá de fora de Galicia. Na emigración, os galegos decátanse de que son galegos, do que iso significa e do que poden facer por Galicia. Un exemplo diso é que, antes da Guerra Civil, por cada revista que desde Madrid chegaba a Santiago, chegaban 6 ou 7 de Cuba. Da emigración, di don Eloi, a vir a salvación de Galicia. Galicia, continúa, será o que as colonias galaico-americanas queiran facer dela. A iniciativa e o pulo emprendedor partirá dos emigrantes polo mundo inteiro. Pero onde viven a fratría galeguista os emigrantes? Nas casas de Galicia e nos centros galegos españados polo mundo adiante. Fora de Galicia, 250 entidades activan, cultivan e espallan a conciencia galeguista. A unidade de acción entre todos estes centros a prol da modernización de Galicia necesariamente será efectiva. Nun dos últimos escritos de don Eloi titulado Ecumene del Galleguismo, 1929, escribe este artigo, defende a necesidade de solidaridade dos galegos que andan polo mundo para coa terra nai e para cos seus habitantes. Os que seguen a residir en Galicia han ser os primeiros beneficiarios non só das axudas económicas, senón e sobre todo da certeza de que entre todos poden e deben modernizar Galicia. No mesmo artigo, aboga por estender esa solidaridade entre os galegos da emigración a Portugal e Brasil, tamén culturas atlánticas, e así conformaren unha ecumene global galego-portuguesa brasileira que supere en quilómetros e en habitantes as culturas anglosaxona e española. É agora dentro do orbe céltico de que Galicia marque a súa posición central no nacemento dunha ecumene atlántica que se difunda ao resto do mundo. A alma do Atlántico é consciencia democrática, economía liberal, individuo frente a masa, liberdade
religiosa. É aconsellable estender este espírito a España, ao resto de España e ao mundo inteiro, empezando por América, para, arrego seguido, facelo con Asia e África. A ecumene galeguista rematará nunha ecumene atlántica. Galicia, con Portugal e Brasil, conformarán unha cultura do Atlántico que se esparexa polo resto da terra. Como organiza e debuxa esa Galicia moderna dentro dunha España republicana e federal? Poñendo a capital en Vigo, cidade populosa e municipio industrial, non en Compostela, meta do vello galeguismo ruralizado e cidade que perdeu o paso do tempo. Santiago segue a ser cidade medieval e barroca e non volverá a ser faro de valores europeos. Naceu por decreto divino e vive de milagre dun morto que convoca milleiros de peregrinos vidos de todas as partes do mundo e de todas as culturas. Pero nin ten mar, nin na cidade bella poderán entrar carruaxes de varios eixos, imprescindibles para o comercio e os mercados modernos. Non pode servir de interlán, de foco de atracción e irradiación Compostela, para unha cultura do Atlántico na que o mar é o centro vital. Compostela é unha grande mole feita de pedra. En troques, en Vigo confluyen o deus do progreso, chamado tren, o do comercio, chamado porto de mar, a Galicia interior mailo norte de Portugal. A Vigo chegan desde Lugo, a Coruña e Ourense produtos que mar por medio poden posicionarse con facilidade nos mercados americanos e a través do Canal de Panamá, mesmamente nos portos do Océano Pacífico e Índico. É a cidade de maior crecemento demográfico de Europa no século XX. Incluso pode ser o porto terminal para Europa, abrigar o gran porto do occidente europeo. A cidade olívica, pois, é a mellor plataforma de lanzamento desde o vello continente para produtos saídos do interior de Europa e de España, cara aos mercados asiáticos. As vías Irún-Vigo, Madrid-Vigo, Sevilla-Vigo facilitan que Vigo faga de porto comercial terminal tanto para España como para Europa. Cumpre, pois, as condicións para ser capital dunha Galicia industrial, comercial, culta e democrática. Son os requisitos que don Eloi pide para o seu galleguismo. Para min, falar aquí e agora de don Eloi é unha honra. Quizás o for tamén para el. Nin honras, nin cargos, nin recoñecementos recibiu en vida polo seu inmenso traballo, por rexenerar tanto España como Galicia. Don Eloi parecía por fora o que era por dentro, auténtico, sen trampa nin cartón, sempre á mesma hora, sempre a pé de obra, sempre con criterio propio. As súas obras fixeron verdadeiras as súas palabras. Foi un arrufado labrador da cultura que chegou a ser o que foi polo seu propio esforzo. A Galicia do primeiro terzo do século XX prestábase a sentir por ela compasión, e nada máis que compasión, dada a súa menestrosidade abafante. Contra vento e marea, don Eloi acode á emoción, aos arcanos de ser galego, para desde o máis profundo da alma berrar aos catro ventos. Galicia resucita. Galicia pode, Galicia ten que resucitar. E moitas gracias por me escoitaren. Pois moitas grazas, Ramón, por esta magnífica exposición, e agora é a vosa quenda para preguntas, comentarios, ou opinións, o que queirades.
pregunta. En Toledo, cando estaba en Toledo, o claustro do instituto inaugurou o que despois se chamou en España os estudios nocturnos. O estudio da xente que tiña que traballar e quería que estudiar. E entonces, a razón fundamental do distanciamento da institución pública de enseñanza é que, para él, a institución pública de enseñanza era unha reforma ou revolución vertical de arriba a baixo. Don Eloi era de abaixo a arriba. Don Eloi decía que as dúas ideas fundamentales de todo él é economía industrial e educación cívica nas escolas públicas, nas escolas nacionais. A institución libre de enseñanza era unha enseñanza privada e él califica de elitista, e en Toledo tuveron un enfrentamento que algúns dicen que foron as razóns polas cuales don Eloi nunca triunfou nas oposicións. Naquel momento as oposicións estaban moi mediatizadas pola institución libre de enseñanza, que tiña moito poder. Entonces, a razón do distanciamento é que, así como con Unamuno, eu creo que foi un problema de sentido da vida. Unamuno estaba sempre con el más allá, en la inmortalidad, el mi chaleco, si vai a pervivir, si non vai a pervivir, e tal e cual. Don Eloi non tiña unha saúde feble, xamais se queixaba. Don Eloi non pensaba na morte, nin tal. Don Eloi dicía, aquí os problemas hai que resolvelos, non cabe, mañá resolverémolo, non cabe, xa virán, non sei, non, ten que resolvelos o suxeito que se está padecendo. E o suxeito que estaba padecendo os males hispanos era o pueblo español. E en Toledo é cando se funda, agora que non me acordo agora como se chamaba, o que equivalía aos estudios nocturnos cando despois, na historia da pedagogía española. Sí, era eso. Tuvo un enfrentamento porque el foi o que capitaneou en Toledo a revolta en contra de como se chamaba, unha escola que fundaba a Institución Libre da Enseñanza, dicindo que a solución non eran escolas elitistas, a solución eran escolas sociales, o que en Portugal se chamaba universidades populares, que máis ou menos veñen sendo da mesma época, con Leonardo Coimbra, primeiro tercio do século XX. Non sei se respondí. Non sei se estabas o xoves anterior. Digo porque, non sen ánimo, pero como algo complementario, Xosé Ramón García Soto comentou a propósito do que dis ti, o que pasa que non lembro o nome, que cando Eloi está nunha desas viaxes por Europa e pide unha prórroga, creo que era en Alemania, porque estaba facendo algo relacionado coa psicoloxía experimental, teñen que facer un informe e agora non lembro o nome, pero un membro da Institución Libre de Enseñanza fai un informe desfavorable en que di unha cousa que Xosé Ramón quixo ser eufemístico, pero eu vou ser máis clara, era unha falsedade, porque ese individuo pon que o que Eloi pretendía facer ou estaba facendo en Alemania que o podía facer en España, e non era posible porque en España a aquela altura non había, non sei técnicamente exactamente como era, pero que non era posible, e iso fixo que non se lle prorrogara a bolsa con todo o que significa de cortapisa, porque decía Ramón a propósito das oposicións, pero mesmo de se continuar esa formación no estranxeiro. No, perdón, seguramente era Castillejo. Sí, foi a carta, sí. Sí, el opositou varias veces e non, home, verdade que con Ortega non era fácil,
pero claro, pois estou en Murcia, pois estou en Santiago, e eu foi cando me interesou o pensamento deste señor de Eloi, cando lín Otero Pedraio, que pedía no libro dos amigos, pide alguén que se interese por don Eloi, un autor e tal, que é calado, que é desconocido e tal, que entre as cousas que pon dixo que foi tantas veces negada, lle foi a posibilidade de aprobar as oposicións. Foi a razón pela que van con máis cousas. E despois, bueno, unhas cousas levan a outras e acaba a ser. Se non lembro mal, se non, por favor, correxídeme, porque teño mala memoria, pero creo que na magnífica exposición que tedes na biblioteca e que vos recomendo se non a vistes e se non para que lla fagades chegar a xente, pero eu creo que aí se recolle parte da carta que Ramón Otero Pedraio lle escribe a nai e da que nos falou tamén Xosé Ramón outro día en relación co que di agora Ramón, e Otero presencia un deses exercicios de Eloi que cualifica de brillante, de magnífico, dunha lección, e acaballe dicindo que menudo enchufe, se me permitides a expresión coloquial, tiña que ter o fulanito que lle chimpou a oposición que fora para superalo. Bueno. Sí, eu creo que a variante André é o que define. E entón, si iba ás oposicións, e claro, caía un tema e tal, pero el é variante André. El expón a súa teoría, expón os seus argumentos, que non son os que veñen, porque lendo, sobre todo nos artigos, en la España moderna, por exemplo, Linus Estebrán, desde 1902 a 1900, non sei se 12 ou 14, bueno, artigos que pon aí, non trae unha sola cita, e son 300 páxinas, solamente cita unha vez o de Aragón, a Joaquín Costa, o nome, pero nin unha soa vez cita un texto de, que sei eu, deste ou do outro, do máis alá, que normalmente, cando un vai escribindo, sabe que sabe que se vai a presentar, porque eu creo que el non valoraba ou non tiña en conta o destinatario do que iba a recibir a mensaxe. Entonces, el expuñía a súa, e dixo, pero mira, no tribunal está fulanito de tal que escribiu tal libro e dixo tal cousa. El, cero, eso non lle importaba absolutamente nada. A variante André, pensador singular, pensador original, e eu son o que son. El, evidentemente, é logo a outra condición que é psicológica, non? El sabía ou el cría no que el decía, e cría en si mesmo e na miña doutrina, na miña mensaxe. Ese era, porque el é un psicólogo social, entonces que eu non sei, salindo dunha aldea de, bueno, máis ou menos tal, de Galicia, onde chegou a imbuirse desa especial perspicacia para captar a forma de pensar dun grupo, a forma de actuar, o que lle gusta a este grupo. É dicir, o que lle gusta a fulanito non me interesa. O que lle gusta, a ver, as infiltracións, as simpatías colectivas era o que el para o que tiña ollos de águia, está claro. E logo hai outra cousa, para entender a Eloi hai que entender Vilar do Bos, está clarísimo. Eu estuve en ali e vino a primeira, a serra, a águia, o ruiseñor, el chámalles ruiseñores sempre, é o paxaro que ten nela, ten magia, así como na miña terra é a golondrina, a andoriña, para el o paxaro de magia é o rei señor, e os negrillos que había ali frente a casa, os negrillos aqueles, no medio dos ramallos, que utiliza a palabra ramallo, o cantar de tal, era tal. E logo a outra idea é o esforzo. A montañas hai que poñer o mono. A montaña se non polo moño é cola aixada. O poema da aixada é maravilloso. A aixada, que tal,
o músculo, cabeza, músculo e cabeza, a ixada e libro. Sempre está coas dúas cousas, non? Entonces a ixada que che fai nervio, que che fai músculo, eso tal. E iso é de labrador de Vilar de Vos, de outro lado non. Entonces vía a xente que subía, tal, non se fixaban nos que ian cazar. Non hai ninguna sola metáfora de ir cazar, porque o cazador, home, sempre é un pouco vago. Non, sempre. Non, como decía outro, non... Ai, agora non me acordo. É que agora falla-me a cabeza moito. Pero hai unha cousa que di, non tal, nin a pescador, nin a cazador, nin a pescador, nin a cazador, que non tal. Dixo, o que sobe a Serra de Penas Libres, a Serra de Penas Libres, sobe coa ixada, baixa co pan, baixa co trigo, cava, esfórzase, fai músculo, pensa como hai que mellorar a ixada, como e tal. O poema a ixada é moi revelador. E logo a idea de resurrección. No poema In Memoriam, que é un poema que el lle fai ás sepulturas dos pais. Pero para min que é o enterramento, a morte, os mortos de Galicia, ali é o cemiterio de Vilar de Vos, pero eu creo que ali está a Galicia. Entonces vai dicindo, vai o cura, botolle un responso, vai non sei que, o albanela e cerralle a tal, vai tal. Eu digoche, resurresi, digo eu. Esa é a palabra, resurresi, digo eu. E no galeguismo, que son exclamacións, son chamadas e tal, é tamén a mesma idea, de dicir, hai que crear conciencia social, conciencia colectiva, conciencia de grupo, e non hai máis maneiras que poñelo mono. Hai que poñelo mono de traballo e non esperar que ninguén veña a salvarnos. Ten que ser, que a salvación ten que ser dos propios que pasen as miserias. Pero si a idea de decir, coller o libro e tal, mirar para Vilar de Vos, de alguna maneira é entender os libros e moitas poesías. E moitas poesías, porque esta é outra característica del. As poesías, moitas están datadas en Berlín, datadas en Leipzig, datadas fora de España. Pero son poesías a Serra de Penas Libres, poesías a Monterrey. Ai, Monterrey, Dios mío, lugar de cárcavos caído tal, derrubado, medieval, non sei que, derruba, lugar de cobras e animales malvados, é unha cousa, sí. E eu creo que é o espírito ese da montaña, que é espírito de vida dura, esforzo continuado. Andar ao llano é máis ou menos fácil. Gabear polo monte, cavar, sobre todo cavar, a ixada. E eu creo que aí, na obra de Don Eloi, eu non digo que sea unha traducción a libro e a follas e a escritura e a escrita de Vilar de Vos, pero desde logo están todas en todos os capítulos. Pois é moi interesante escoitarte, Ramón, pero dinme que temos que cortar, entón podo... Perdón, que? Procura ser breve na resposta. Ai, sí. Perdona. Que diría? Escoitaches? Sí, que diría de hoxe? Non sei. Non sei o que diría. Pois eu voulle dicir que se defenden economía nacional e educación cívica, adelante. Porque é o eixo das coordenadas de Don Eloi son economía nacional e que ha de ser economía industrial,
Economía nacional, a era industrial requiere máquinas, economía nacional y educación cívica e escola. Como? Non oi. Que desde que el dixo eso que cambiaron moito. Ya, obviamente, claro, obvio. República, economía nacional y escola nacional, escola. Ya. Non sei que me dixo agora. Sí, o que pasa que, bueno, unha reflexión contemporánea e sinto, pero temos que... Xa. Pero, bueno, como... Como afortunadamente non o imos escotar aquí e ademais continuamos o xoves da semana que ven. Sí, que... A súa opinión. Pois non, eu, claro, neso non pensei, pero eu entendo que todo o pensamento del xira en torno a esas dúas cousas que lle dixo. Evidentemente, España está hoxe máis... Claro, Europa hoxe estáse falando de reindustrializala, porque está perdendo o tren con respecto a China e Estados Unidos. Pero, claro, a principio do siglo, el abogaba por industrializar isto España. Eu non sei se hoxe, pois, será un problema seguirá sendo un problema xa de reindustrialización ou aínda estamos no primeiro momento, no primeiro paso de industrialización. Pois iso sí que non sei eu. Desde logo, o que está claro é que Variante André tendría pensamento original, pensamento propio del. Eso con toda seguridade. Ahora, que pensaría dos nacionalismos hoxe? Pois non o sei. Non sei, non. Sinto que en algún momento temos que cortar porque as cousas teñen un fin. Entón, moitísimas grazas, Ramón, foi moi interesante. O xoves que ven continuamos á mesma hora e eu si que entre a broma e o serio si que me vou permitir un último apunte e é: persoas que aquí estades e que tedes vosos contactos, ao mellor podedes facer chegar ao alcalde de Vigo esta idea de Luís Andrés da capitalidade, porque xeramos unha polémica propia. No, pero eso dixo don Eloi, non don Ramón. Entón, xeramos unha polémica propia e de respecto da capitalidade e eso nos pode servir como detonante para volver sobre esta magnífica figura que dá tantísimo de sí. E por rematar con esta pregunta última do público, que non deixa de ser un exercicio de historia-ficción, eu, por exemplo, unhas cousas que teño claras é que don Eloi na actualidade tampouco estaría na universidade. Con esta honestidade intelectual e esta non apoiatura bibliográfica e este carácter xenuíno e original, na Universidade don Eloi tampouco estaría hoxe, eu creo, pero, bueno, en todo caso era por rematar un pouco con un pouco de humor nestes tempos escuros. Entón, nada, moitísimas grazas, Ramón, moitísimas grazas por acompañarnos e espero que o xoves da semana que ven pois tamén podamos contar coa vosa presenza, porque levamos dúas charlas que a propósito dos mesmos feitos, que é unha mesma biografía e unhas mesmas publicacións, pero que nos levan dado unhas perspectivas, eu creo que tan interesantes como complementarias. Así que nada, moitísimas grazas. Que é unha postilla. Non lle digas ao alcalde de Vigo tal, porque entonces eu non podo volver a Santiago, quero volver mañá. Grazas. Pero quero aclarar unha cousa que é tal. Con motivo da discusión do tren, da vía de tren, nace o Faro de Vigo. Nacen moitas publicacións
reclamando, porque a reclamación do tren foi unha reclamación que se estendeu e afectou a todos os sectores sociales. O primeiro tren, como sabemos, é Carril Cornes, de Santiago, hai 151 anos, na que non interviron nin os políticos, interviren os intelectuais, por exemplo, Fontán, por exemplo, Varela de Montes, o médico internista famoso Varela de Montes, pode ser? Sí, creo que sí. Foi unha cuestión de intelectuales a orixe. Despois sumouse o Concello e sumáronse os empresarios. Pero quero dicir o seguinte: o Faro de Vigo nace tamén para reivindicar para Vigo o tren. E nunha dos momentos da vida de Don Eloi, chámano de Vigo para ir a Vigo a estudiar este problema. E Don Eloi foi a Vigo e foi recibido pola sociedade de Vigo, foron esperar, e foi recibido polo alcalde de Vigo. Encontreino nesas que traía antes os periódicos, hai 100 años, hai non sei que, unha cousa desas. É dicir, que en Vigo sí lle tiñan admiración e sí o reclamaban para os intereses de Vigo. Pero que eu quero volver a Santiago indemne. Vale, gracias a todos.